O grupo municipal de Espazo Común recolle as queixas veciñais sobre o abandono que rexistra o Parque Municipal do Carballiño, lamentando o estado dun espazo tan singular e único pola súa proximidade ao casco urbano, en o que se promove a organización de diversos eventos ao longo do ano, como é o caso da Festa do Pulpo. Francisco Fraga, concelleiro desta formación política, aboga pola potenciación das brigadas municipais para levar a cabo estas tarefas. Claro, aparte parte de deso, o que hai que mantelo cuidado e en condicións para disfrute de todos os veciños, non só dos de agora, sino dos que veñan tamén o día de de mañá, é dicir, compre facer unha planificación, compre ter unha previsión e sobre todo pois pues, mantelo en condicións. Io que estamos vendo son continuas queixas de árbores caídas, de falta de limpeza, de papeleiras sin, sin recoller, de en fin, todo eso que calquera que este un pouco o tanto pues, pode ver. Nos creemos que é urgente que se poñan xa a mansa obra, é dicir, máis alá desas fotos que vemos de fotopostureo, que se leva ahora moito co das redes sociais de eh, sacarse unha foto facendo que fago, Eh, pero mm, compre pasará a, a, aos feitos é dicir, compre facer non facer que se fai, senón facer eh, mm, así como a esa máxima que dico, o movimento que se explica andando pois pues isto tamén, é dicir, eh, eh, é facer é dicir, quizáis menos foto mm, eh, con, con non sei, con cousiñas que non deixan de ser anedóticas e eh, mm, veamos a realidade é dicir, compre manter o parque en condicións e compre seguramente haxa que mm, o Concello ten que tomar unha decisión. Eu entendo que a veces é complicado, pero compre deixar de externalizar tanto. Digo, externalizar porque é o cómodo. É dicir, eh, vemos que prácticamente o Concello ten todos eses servicios externalizados e non ten unhas brigadas o propio Concello. Esas brigadas, pois, claro, compre dirixilas, compre estar pendiente delas, dan o seu traballo, é máis cómodo darlle os cartos a unha empresa, que probablemente non saia máis caro a todos, porque a empresa, como é obvio, ten que obter un beneficio, ten que ganar, non vai facer, a facer os traballos, pois, pois, gratis. Pero, as, ter unha brigada, é certo, salirá nos máis barata, quizás sexa máis operativa, pero dá máis traballo para quen ten que estar pendiente dela como moitas veces o que non se quere levar traballo, pois pasan estas cousas. Pero eu creo que, a aparte de un plan de futuro para o parque, é dicir, unha, un estudio acerca dos, da situación das árbores, estamos vendo que caeron últimamente moitas árbores, e que, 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 que bueno, pois afortunadamente non caeron encima de ninguén, non causaron dano ningún, pero non quita que nun momento dado poida suceder a parte de todo ese estudio e eh, todo eso que se queira facer de cara ao futuro, compre o mantemento cotiado, mantemento diario. E para eso nos entendemos que compra unha brigada, por que? Porque eso dache hai imediatez. A necesidade dunha brigada máis operativa, según Fraga, evidenciase no mal estado do pavimento do paso de cebra da rúa Cesario Tizón, a altura da antiga igrexa parroquial, e da limpeza e acondicionamento de todos os espazos públicos, tendo en conta que o Carballiño é unha vila turística que atrae a moitos visitantes.